Galicia era unha tarefa de todos, urxentísima e leda e necesariamente mortal, caeu Moncho Reboiras. Porque o capital invasor e os sicarios do medo expulsaban o pobo das súas posicións ancestrais e porque o corvo da emigración arrincaba os ollos da patria, caeu Moncho Reboiras. Porque os aboitres do imperialismo voaban sobre o moribundo corpo de Galicia, case cadáver, golem estigmatizado, porque a guerra nunca remata mentres o pobo non é vencido totalmente, caeu Moncho Reboiras. Porque era preciso erguer unha bandeira en cada corazón de cada home, de cada muller, dos traballadores de Galicia, porque había que facer florear rosas vermellas en todas as mans traballadoras de Galicia, caeu Moncho Reboiras. Porque era xusto e necesario acender unha cacharela vermella en cada picato e en cada outeiro e en cada penedo da patria para avisar a hora da liberación, caeu Moncho Reboiras.